Hoxe imos ler Que prefires, de John Burlingame. Que prefires? Ver a túa casa rodeada de auga, neve ou selva? Preferirías que un elefante beba auga da túa bañeira, que unha águila pape a túa cea, que un cocho probe a túa roupa ou que un hipopótamo durma na túa cama? Que che boten marmelada na cabeza, que te enchoupen de auga ou que un can te arrastre polo barro? Para, can, para, déxame. Que prefires? Tear nun castelo, almorzar nun globo ou merendar no río? Preferirías que te obrigasen a tomar araña asada, albóndegas de limacha, puré de vermes ou zume de caracol? Que prefires? Saltar nas ortigas por 100 euros? Tragar unha rá morta por 300 euros? Ou pasar a noite nunha casa horripilante por 1000? Preferirías que te abrace unha serpe? Que te trague un peixe? Que te pape un crocodilo? Ou que te esmague un rinoceronte? Que sería o máis grave? Que o teu papá se poña a bailar no colexio? Ou que a túa mamá arme un escándalo nun café? Que prefires? Facer soar os pratos? Darlle ao tambor? Ou tocar a trompeta? Turutú. Que prefires? Ter un mono e facerlle cóxegas? Un koala e lerlle contos? Un gato con quen vosear? Ou un can que saiba andar en monopatín? Un cocho sobre o que cabalgar? Ou unha cabra con quen bailar? Preferirías que te perseguise un cangrexo enorme, un touro, un león ou unha manda de lobos? Ou quizás preferirías entrar nun supermercado montando nun touro? ¡Uau! Preferirías perderte na néboa, no mar, no deserto, nun bosque ou entre a xente? A quen che gustaría axudar? A unha fada a converter unha rá en príncipe? Aos gnomos a buscaren un tesouro? A un trasno a facer trasnadas? A unha bruxa a preparar a súa pócema? Bruxiña. Ou axudarlle a Papá Noel a repartir os regalos de Nadal? Preferirías vivir cun rato nunha gaiola, cun peixe nun acuario, cun loro nunha gaiola, cun coello nunha coelleira, con galiñas nun galiñeiro ou cun can nun canil? Ou quizáis o que de verdade che gustaría sexa dormir tranquilamente na túa cama. Felices soños.